Paz, da librería Paz, e queríamos recomendar uns cantos títulos para que os teñades en conta, se non é agora que estamos en confinamento, cando remate isto, non? Entón, seleccionei así cousas do meu gusto, cousas recentes, un pouco infantil, adulto, para que teñades un pouco onde elexir. Temos así infantís estes dous libros, un é de Miguel Anxo Prado, A Maní, é un libro que está tendo moito éxito entre os pequenos, un pouco fala da historia dun hipopótamo que non se comporta como tal. Bueno, é unha cousa moi interesante para que leades aos máis novos. E xa con un pouquiño máis de idade tendes este curso acelerado de Quico da Silva para aprender banda deseñada, que tamén como principio de afición está moi completo. Despois, de cara a máis adultos, saquei dúas obras que non son novas, pero que si teñen un certo interés agora. Unha é a traducción dunha das primeiras obras de David Rubin, O Salón de Té do Oso Malayo, que recopila as súas primeiras historietas, e o bo que ten, o interesante que ten para min, sobre todo neste momento, é que é o primeiro libro que lle traducen a David ao noso idioma. Despois temos esta outra obra de Ángel de la Calle, unha obra multipremiada, unha obra moi dura, trata un pouco sobre o que pasou ten que ver co que pasou en Argentina cos militares hai moitos anos, e creo que é unha lectura imprescindible. Tamén é unha obra que saliu non hai moito, nunha tirada reducida, e unha edición espectacular de retranca. Despois, en narrativa máis tradicional, digamos, temos o último de Xesús Fraga, que non tuven o placer aínda de lelo, porque chegou moi pouco antes de pechar a librería e me liei con outras cousas. En todo caso, ter en conta que pensamos que é un moi bo escritor e un bo periodista e agardamos a leelo. Despois temos o último poemario de Miriam Ferradas, unha amiga da casa. E o Uralita tamén, de María Ladeira Piñeiro, os dous son poemarios que para nós teñen un significado especial porque son de persoas moi achegadas á librería e que queremos que teñan moito éxito coa súa obra.